O apoio absoluto de Marea á movilización que vai haber o próximo domingo, día 10. A verdade é que o proxecto de megamina de Touro Pino podría ser o novo Prestige, ademais un novo Prestige con unhas consecuencias para décadas, o sea, con unhas consecuencias medioambientais moitísimo máis fortes todavía as que foron as do Prestige. E felicitar a plataforma contra a mina de Touro Pino, porque eu recordo no mes de outubro, cando estivemos por ali, que eran 8 persoas ali das aldeas da zona, e agora conseguiron unha movilización masiva en toda Galicia, e pensamos que a manifestación do próximo domingo vai marcar un punto aparte nesta loita. A Xunta de Galicia, despois de moitísimas iniciativas que presentou Marea, onde negaban a incidencia da mina nos acuíferos da zona, nas aguas subterráneas, nos lo negaron en comisión, en pleno, agora xa antonte recoñeceron que o impacto é enorme. Entón, a partir de agora, dando por feito xa que o proxecto da mina non pode seguir adiante, agora hai que loitar porque os efectos da mina anterior, que levan 30 e tantos anos deteriorando todo o ecosistema, se revirtan e se cumpran os proxectos de reversión ecolóxica que se pactaron cando se pechou a anterior mina. Pois moi brevemente, hai 2 días que coñecimos por parte de ADEGA que as analíticas feitas por Augas de Galicia pois mostraban que había contaminación en todos os acuíferos do redor da mina, produto da actividade mineira durante máis de 20 anos, durante case 30 anos, de incumplimento da obriga da empresa de rexenerar e restaurar despois de acabar a actividade, e, polo tanto, dá razón a moita xente que pelexou durante anos por coñecer o alcance da contaminación e da destrucción da actividade mineira. Unha actividade mineira que non é nada en comparación do que pretende facer a empresa agora, con o novo proxecto que sería moitísimo dunha dimensión moitísimo maior. Por lo tanto, houve que insistir moito para que a Xunta de Galicia sequera fixese unhas analíticas cando debería de ter feito de oficio un traballo de vixianza e control sobre estas empresas. A Xunta de Galicia estuvo décadas mirando para outro lado, en connivencia total coa empresa, deixando contaminar os acuíferos, unhos acuíferos que afectan ao río Ulla e que poden afectar a ría de Arousa. Por lo tanto, facemos un chamamento á participación masiva na manifestación deste domingo, donde estará a veciñanza de Touro, donde estarán os sectores productivos da ría de Arousa, donde estarán as organizacións agrarias e donde debe de estar todo galego e galega que queira defender un modelo diferente do espolio para este país. Vai estar todos os sectores productivos deste país liderando a mobilización frente ao lobby da especulación, da destrucción ambiental e do espolio a curto prazo do país que deixa terra queimada e que nos deixa hipotecas. Por tanto, é unha manifestación de país, de escoller o que modelo queremos e de desterrar dunha vez por todas ese modelo dunhas explotacións que deixan un grave impacto no noso país, que extraen a riqueza deste país en moi poucos anos, que crean pouco emprego e das que teremos que asumir nós no futuro en caso de facerse todos estes destrozos. Por lo tanto, queremos que vai a ser multitudinaria esta manifestación, que vai a decir non á mina de Touro e non a este modelo depredador que impulsa o Partido Popular con leis como a lei de depredación. Por lo tanto, agardamos o éxito da manifestación e súmome aos parabéns á xente de Touro da plataforma, á xente da plataforma da Ría de Arousa, que agrupa a máis de 30 colectivos que traballan todos os días un traballo sostible que ten presente e que terá futuro, pois parabenizados polo gran traballo e intenso traballo que están facendo liderando esta movilización, como debe de ser.